Imos aprender a xogar a Carcassonne, un xogo de estrategia onde os xogadores colocando losetas e usando os seus seguidores tentarán alcanzar a victoria. No xogo básico temos 84 losetas que teñen camiños, cidades e mosteiros, 8 seguidores por cada xogador e un marcador de puntos. Antes de iniciar o xogo, cada xogador colocará un seguidor no taboleiro de puntos, quedándolle 7 para o seu xogo. Tamén colleremos a loseta inicial. A distinguimos porque ten unha cor máis escura que o resto. Esa loseta inicial colocarémola no medio, que será onde comece o noso taboleiro. Os xogadores, por quendas, irán colocando as losetas de terreo, creando camiños, construindo cidades ou mosteiros. Cada xogador, na súa quenda, pode facer 3 accións diferentes. A primeira é coller unha loseta da morea de losetas que están dadas á volta, observala e colocala no taboleiro que se está creando no medio da mesa. Para poder colocar a peza, en primeiro lugar debemos asegurarnos que un dos laterais coincide cos laterais que xa están colocados. Es decir, nunca podería colocar a peza aí. Teño que asegurarme de que un lateral está tocando. A segunda condición para colocar a peza é que siga a coherencia do que estou montando. Neste caso, eu podería colocar aquí porque me quedaría cidade con cidade. Non hai ningún camiño que se interrumpa e aquí hai herba con herba. Non a podería colocar aquí porque, inda que hai continuidade no camiño, non hai continuidade na cidade, polo tanto, non a podería poñer. Tampouco a podería poñer así porque, inda que hai continuidade coa cidade, o camiño queda cortado. Así que teño que asegurarme que se cumpren esas regras. Unha vez ben colocada a ficha, asegurándome eu e o resto dos xogadores que a ficha está ben posta, a segunda cousa que podo facer é colocar un seguidor. O seguidor o que fai é garantir que a peza que acabo de colocar é miña. E a terceira cousa que podo facer é provocar unha puntuación, que non pasa sempre, pero neste caso sí. Como acabo de pechar unha cidade, contaría os puntos que me dá esa cidade. Como se provoca unha puntuación? Se o xogador pecha un camiño, unha cidade ou un mosteiro, sumaremos os puntos que hai sobre o taboleiro. Como? No caso das cidades, cada loseta de cidade me proporciona 2 puntos. Polo tanto, 2 máis 2 sumaría no meu taboleiro 4 puntos. Collería o meu seguidor e o colocaría. No caso dun camiño, temos que ver onde empeza o camiño e onde remata, e se contarían tantas losetas como dure o camiño, e esa sería a puntuación. Se a ficha que eu colocase fose un mosteiro, para que o mosteiro me provoque unha puntuación, necesito que o seu redor este completamente rodeado de losetas. No momento que está completamente rodeado, inda que non sexa o meu turno, levo 9 puntos, que son os de todas as pezas que conforman ese mosteiro. Xa dixemos que cada loseta de cidade nos dá 2 puntos, pero hai unhas losetas especiais que teñen un escudo. No caso de ter a cidade pechada, cada unha das losetas que teña escudos, en vez de 2 puntos, valdrá 4. Cando coloco un dos seguidores, teño que asegurarme que podo colocalo, é dicir, que non hai outro seguidor colocado. No caso de que haxa outro seguidor, eu non podería colocar o meu. Polo tanto, non podería formar parte desta cidade. Sen embargo, se eu colocase aquí a miña loseta, que estou seguindo o camiño, sí que podería colocar aquí un seguidor, porque lateralmente estas dúas fichas non se están tocando. Nese caso, na próxima vez que xogase, si tuvese unha carta deste tipo, xa estaría unida á cidade do outro xogador. Se se pecha unha cidade con varios seguidores, se reparten os puntos entre todos os donos desa cidade. Cando provocamos unha puntuación no medio da partida e facemos o reconto sobre o taboleiro, recuperamos o seguidor para o noso depósito, de forma que vamos a poder seguir usando ao longo do xogo. Cada un dos xogadores ten 7 seguidores. No momento que todos os seguidores están sobre o taboleiro,
non se pode xogar máis con eles ata ir recuperando os que temos sobre o taboleiro. A partida remata cando se acaba a morea de losetas. Nese momento faise o reconto final, que será da seguinte maneira. Cada xogador levará un punto por cada loseta de camiño que esté sin rematar, e este se subirá ao marcador. Tamén levará un punto por cada loseta que rodea un mosteiro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, que tamén se subirán ao seu marcador. Un punto por cada loseta de cidade nunha cidade que esté sin completar. No caso de que as cidades teñan escudo, esa loseta, na puntuación final, en vez de un punto, valerá 2. Todos eses puntos se anotarán no panel de reconto e ganará aquel xogador que teña máis puntos.